Moitos pensionistas xubilados e xente da terceira idade de Lugo apoiamos a plataforma Lugo sen mordaces. Eu quero unhas rúas onde poda manifestar a miña opinión. Eu quero que as persoas que piden esmola non sexan perseguidas. Eu quero unha cidade na que poida exercer o meu oficio sen medo a ser multada. Eu quero unha cidade viva e alegre, coas rúas cheas de xente e que non haxa represión. Eu quero xogar coa pelota na rúa. Censurar os problemas non nos arranxa, senón que os acentúa. Eu quero poder sacar a miña cadeira á rúa. Yo quiero seguir haciendo parkour en la calle. A ordenanza non é civismo, é clasismo.